Lucinda é ánima humana, mais ás veces parece ánima salvaxe. Coñece os carreiros todos e sabe recoñecer moitas ánimas salvaxes do reino fungi e vegetal. Parécese aos cervos e aos corzos, recolle gromos e todo tipo de comida silvestre. Úsaos como facemos moitas ánimas salvaxes, para previr enfermidades e estar áxil. Ándache con moito misterio. Palabrar do río que ten máis de 100 anos. Ánimas viciñas din que o tempo non pasa por ela, que sempre é bella e nova ao mesmo tempo. Tamén é políglota e tamén ten os ollos azuis, como a min. E aquí, no vecindario, é a única humana que sabe diferenciar os manjatos dos gatos domesticados. Fala con eles e máis invítaos a comer. Unha tarde estaba ela falando cun manjato e non se deu conta de que eu os estaba vendo. Daquela pasou o búteo por ali e ao escoitalo saíron funjados cada un para un lado. Leva décadas vivindo soa na casa de pedra, que xa foi dos seus enterjos dende o tempo da auga. Dis que ten unhas noces milagreiras, fan falar aos mudos e ver aos cejos, experta en calquera ánima adormecida. Todos os anos, collas e failles un meijallo, queimando unhas ervas e afumándoas mentres lles fai un consuro. Logo leva o fallado e deixas alí, estendida sobre as madeiras de castiñeiro, cun gato que traballa vixiando nelas para que non lles vayan os ratos. A abella estima moito as súas noces. Ela sabe que as ánimas salvaxes tamén as estimamos. A nogueira é forte e ofrece moitos froitos. Tenos dende o chan até as alturas. No comezo do outono está moi solicitada. Podes ver por aquí aos paporrubios e aos carboeiros que fusen cando chega Mondrian. Igual que fai Mondrian cando chegan os corvos. Este é Mondrian. É un picapau. É tamborileiro e golpea seguido as árbores para comer larvas e sorber os zumes arbóreos. No comezo do inverno, cando as noces todas caeron e comezan a serminar, é o seu momento preferido para apañalas. Mondrian é especialista en apañar as noces e ten un poderoso pico para abrilas. Vaise rodeando o tronco da árbore, controlando o percal até onde caen os froitos.
Gústalle apañalas e subilas pola árbore até un sitio tranquilo. Aló enriba cómeas. Mentres as come, pensa en que ben fixo non marchar a estudar a París. Palabrar do río que seu pai Xavier estivera moi maliño dun frío e roubara unha das noces milagreiras da vella Lucinda. Comeuna para sanar e cando se recuperou, toleou e comezou a ver cousas abstractas. Dicía que comprendía outras dimensións e deulle por estudar relixións e maxia. Empeñouse en mandar aos seus fillos a unha escola moi prestixiosa en París, mais non quixeron. Andaba buscando palabrar nos sitios máis perigosos dos regatos. E logo viña dicindo que quería conquistar Irlanda. Finalmente Xavier, o pai de Mondrian, marchou do vecindario cara a Irlanda, pero nunca soupemos se chegou ao seu destino. Esta é Maruja, a irmá de Mondrian. Fixadevos ben, ela non ten vermello no pescozo. Tamén frecuenta a nogueira de Lucinda e tampouco quiso marchar a París a estudar maxia, aínda que ten actitudes para a abstracción. Ela e Mondrian aseguran que a bella Lucinda non é ánima humana. Afirman tela visto andando polas corredoiras e desaparecer de súpeto misteriosamente.